conscientemente pasar dun primeiro vagón na sociedade a un último vagón. Si, eu pasei conscientemente, pero pasei pola búsqueda dunha existencia. Criticábame moito. Xa me estaba agachada para cando non viera nada saltar para terra. Era duro. Ni miñas irmás, ni miña mãe sabía nada que iba ao mar. Eu son feminista, porque síntome en min todas as inclemencias que sinten as mulleres de por sí biolóxicas ou non. Encontrámonos agora nun momento clave. O contexto político é máis favorable que nunca e temos que estar á altura das circunstancias. Hai que seguir loitando a prol dunha sociedade madura e respeituosa coa diversidade e a que non teña nunca máis cabida ningún tipo de discriminación.